Usuarios da Asociación Amicos, na compañía de escolares do Colexio Santa Baia, realizaron esta mañá unha xornada de limpeza de residuos mariños en Praia Xardín. A actividade incluíase dentro do proxecto Remar, unha proposta que busca, entre outras finalidades, crear conciencia da necesidade de coidar o noso ecosistema mariño. Desde a nosas entidades, persoas con amigos, queremos ser o motor que participe neste cambio e que todas as persoas se sumen a que temos que ter unha conciencia para limpiar os nosos ecosistemas e ter o noso mar limpio de todas as cousas. Para conseguir esa concienciación medioambiental, dende Amicos promóvense varios tipos de accións, en colaboración con distintas entidades, como poden ser as propias confrarías ou colexios. Sí que me gustaría recalcar o carácter participativo e colaborativo de Remar. Este proxecto busca implicar as empresas do sector pesqueiro, a poboación local e os visitantes das nosas costas no coidado das nosas rías e da nosa contorna mariña. Facemos formación de concienciación medioambiental nos coles a través do xogo do lixo mariño, que é parecido á oca. Formamos en boas prácticas en confrarías. Temos unha app móvil. Facemos limpeza da costa e de praia. Na recollida realizada esta mañá en Praia Xardín, contaron coa presenza do delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e tamén a do alcalde, José Ramón Romero. Os dous incidiron na importancia deste tipo de iniciativas para seguir afondando na concienciación medioambiental. Remar é un exemplo de unión, é un exemplo de colaboración, é o exemplo de que o traballo en equipo divide o esforzo e multiplica os resultados. Queramos ou non, vivimos do mar, a nosa comarca vive do mar, este concello vive do mar, e non só do mar directamente, sino tamén da industria de produtos transformadores do mar. Esperemos que con estas iniciativas, a xente se vaya mentalizando.